Imos mergullarnos nun tema fascinante, o manual de instruccións, por así decilo, do totalitarismo. Analizaremos tres dos réximes máis coñecidos do século XX, a Unión Soviética, a Italia fascista e a Alemanha nazi. A pregunta que nos faremos é: como é posible que réximes con ideoloxías tan opostas, non si o comunismo internacionalista por un lado e o fascismo ultranacionalista por outro, acabaran utilizando métodos prácticamente idénticos para conseguir o poder absoluto? Iso é o que imos ver. Para entendelo, temos que viaxar no tempo. Pensemos na Europa de despois da Primeira Guerra Mundial, un continente en ruínas, con imperios caídos e democracias febles. E por si fose pouco, chega a Gran Depresión de 1929 e arrasa con todo. Este caos, esta desesperación, foi o caldo de cultivo perfecto para que xurdisen figuras que prometían solucións radicais. Ben, para organizar esta análise seguiremos 5 puntos clave. Veremos o ascenso do líder, o controle e a represión, o adoutrinamento, a economía e, finalmente, que leccións podemos sacar de todo isto. Imos alá. Primeiro capítulo do manual, o ascenso do líder único. Todo réxime totalitario comeza por aquí, por establecer o culto á personalidade dunha soa figura, que se presenta como infalible e carismática. E que é exactamente o culto ao líder? Pois mirade, non é só ter un presidente ou un primeiro ministro forte. Non. É moito máis. É usar toda a maquinaria do Estado, a propaganda, os medios, para converter a esa persona en algo casi divino. A súa palabra lei, a súa imaxe está por todas partes, convértese na encarnación mesma da nación. E aquí temos os tres exemplos perfectos. Na Unión Soviética, Stalin, o home de aceiro. Na Italia fascista, Mussolini, il Duce. En Alemanha nazi, Hitler, der Führer. O título é o de menos. O importante é o que significa. Autoridade absoluta. O líder non só goberna o Estado, senón que é o Estado. A súa vontade convértese, literalmente, no destino de millóns de persoas. Vale, unha vez que o líder está no poder, como se mantén aí? Pois entramos no segundo capítulo, a man de ferro. O controle e a represión son a clave. O medo convértese na principal ferramenta de goberno. E como se cerce ese medo? Pois con aparatos de terror moi ben organizados. Na URSS tiñan o NKVD e o sistema do Gulag. En Italia, a obra e o exilio político. En Alemania, a Gestapo, as SS e os campos de concentración. O obxectivo era o mesmo en todos os casos, esmagar calquera tipo de oposición. A mensaxe era sinxela e aterradora. Ou estás con nós ou estás contra nós, e se estás contra nós, pagaralo caro. Falemos un momento do Gulag porque é un bo exemplo. Non eran cárceres normais, eran unha rede xigantesca de campos de traballos forzados, moitas veces en lugares como Siberia, onde as condicións eran inhumanas. Millóns de persoas acabaron ali por crimes políticos, moitas veces inventados. Así, o Gulag tinga unha dobre función. Por un lado, eliminar disidentes e, por outro, conseguir man de obra escrava para os plans de industrialización de Stalin. E aquí hai que facer unha distinción importante, aínda que ambos sistemas eran terribles. O obxectivo principal do Gulag soviético era a represión e explotación económica a través do traballo forzado. En cambio, os campos de concentración nazis, aínda que comenzaron como lugares de reclusión para opositores, acabaron converténdose en algo moito peor, centros de exterminio industrializado, sobre todo durante o Holocausto. Unha diferenza fundamental no propósito final, aínda que a brutalidade era común. Moi ben, xa vimos como controlaban os corpos a través do terror. Pero para que un réxime así perdure necesita algo máis. Necesita controlar as mentes. E onde se empeza a moldear unha mente? Pois na infancia e na xuventude. O fascismo italiano e o nazismo alemán foron mestres nisto. Crearon organizacións xuvenís masivas e obrigatorias. En Italia, a Ópera Nacional e Valilla. En Alemanha, as famosas mocidades hitlerianas. O obxectivo era claro: sacar os nenos da influencia da familia e da escola tradicional para metelos de cheo na ideoloxía do partido desde ben pequeños. E para que servían estas organizacións? Pois para dúas cousas fundamentais: inculcar unha lealdade cega ao líder e ao partido e preparar física e mentalmente a mocidade para a guerra. Buscábase crear o home novo, fascista ou nazi, dispuesto a morrer pola patria e polo seu líder sen cuestionalo. Era un investimento a longo prazo para asegurar a supervivencia do réxime. Pasamos ao cuarto punto, a economía, porque claro, para levar a cabo todos estes plans fai falta controlar o diñeiro e a produción. A economía tamén tiña que estar ao servicio do Estado.
No caso de Italia e Alemanha, un concepto clave foi a autarquía. E que significa isto? Pois basicamente a autosuficiencia económica. A idea era que o país producise todo o que necesitase sin depender do comercio internacional. Por qué? Pois para ser invulnerables a sancións ou bloqueos e, sobre todo, para ter a máquina de guerra sempre lista. Aquí vemos cómo se aplicou ese control na práctica, pero con obxectivos distintos. A Unión Soviética apostou polos plans quinquenais, unha industrialización forzada e brutal, centrada na industria pesada. Querían convertir un país agrario nunha potencia industrial a toda velocidade. A Alemania nazi, en cambio, co seu plan cuadrienal, tiña unha meta moi clara: o rearmamento e a preparación para a guerra. Toda a economía ao servizo do exército. Pero ollo, aínda que os obxectivos finais fosen diferentes, as tácticas económicas que usaron eran sorprendentemente parecidas. En todos os casos, o Estado dirixía todo. Elimináronse os sindicatos libres, puxéronse en marcha grandes obras públicas, en parte para reducir o paro, sí, pero tamén como propaganda. E o máis importante, a produción militar e industria pesada sempre tiñan prioridades sobre os bens de consumo. O benestar da xente quedaba nun segundo plano. E chegamos ao final. Despois de ver todo isto, que podemos aprender? Cal é a gran lección que nos deixa este manual do totalitarismo? Pois o manual é bastante claro, non si? A receita é sempre a mesma. Primeiro, concentrar todo o poder nun líder carismático e nun partido único. Despois, usar a policía secreta e o terror para eliminar calquera oposición. Ao mesmo tempo, controlar a información coa propaganda e adoutrinar a mocidade. E, finalmente, poñer toda a economía ao servizo dos obxectivos do Estado. É un ataque sistemático contra a liberdade individual. E ollo, que non estamos a falar de teoría política, falamos de consecuencias reais e terribles. O custo humano destas políticas, sen contarse que eras mortes en combate durante a Segunda Guerra Mundial, estímase en máis de 20 millóns de civís, 20 millóns de vidas perdidas por purgas, fames provocadas e campos de concentración. Unha cifra que arrepía. E isto lévanos á pregunta final, e quizáis a máis importante. Ahora que coñecemos as pezas deste manual do terror, a pregunta é: seríamos capaces de recoñecer os sinais se empezasen a aparecer hoxe? Coñecer o pasado é, ao final, a mellor ferramenta que temos para protexer o futuro.